Acompáñame a prepararme para os Mestre Mateo. Cada ano, centos de profesionais prepáranse para a noite máis importante do audiovisual galego, os Mestre Mateo. Durante semanas hai quen escolle o look perfecto. Outros improvisan no último momento. Eu son destas últimas. Tú tranquila, Noé, que hoy quedas perfecta. Mi parte va a quedar muy bien, ya mucho mejor de lo que viniste, seguro. Vale, esta era a miña idea, o que pasa é que teño pelo pobre. Unha vez superada a fase de perruquería, comeza outra parte fundamental da preparación, a viaxe. En Galicia, ningún evento importante está completo sen polo menos unha hora de coche. Bueno, imos ben. Se non collemos tráfico, chegamos. A chegada a Lugo marca un momento clave na preparación, porque unha cousa é sair da casa e outra moi distinta é estar listo de verdade. Bueno, pois eu xa estou listo. Como vas? Ai, xa estou acabando. Tardo máis en arreglarme para isto que para algunha boda. Pero imos ben de tempo, non? Bueno. A ver, eu non teño presa. Pero igual a gala sí. Xa estou. Os zapatos. E por fin chegamos ao auditorio. Neste momento todo o mundo parece tranquilo, seguro, profesional, pero por dentro a maioría está pensando o mesmo. A quen teño que saudar? Eu a verdade non sei quen é, pero saudoume tan convencida. O fotocol é un ritual fundamental nos Mestre Mateo. Un lugar onde sorrir, posar e rezar para que non che pregunten nada. Pero sempre aparece alguén que viña polos pinchos e quedou. Os premios están ben, pero os pinchos tamén molan, porque son de Lugo, coño. Eu non sei, por si acaso. Unha vez dentro, xa non hai volta atrás. Co inicio da gala é cando comeza a verdadeira proba. Varias horas de premios, actuacións e resistencia. Neste punto, o importante non é gañar, é aplaudir sempre. E, sobre todo, saber identificar o momento exacto para ir ao baño. Mira, eu levántome agora ou levántome mal. Tras a entrega do último premio, a gala chega ao seu fin. Pero non a noite. Comeza a posgala. Agora é cando se fala de verdade. Networking, moitas fotos e xente bailando cunha copa na man. Aquí é onde se forxan os proxectos. E tamén onde se esquecen. Todo o mundo di, imos a facer algo. Pero logo nada. A mí xa me falaron 3 persoas que queren facer un reality na Costa da Morte en Agra do Orzán, pero non recordo ben quenes son. Ya, Ángel, tío, quedé sin batería, Non podemos gravar contigo, No podemos... Hostia, tengo que vivir como una persona normal. No! Persona normal. Eu non sei quen gañou. Pero esto está sendo increíble. Eu, Ti, o sea, nos sí, nos, poderíamos facer un tema. agora mesmo. Sí. Nesta parte da noite, todo é válido. Porque para moitos, isto era o importante. Bueno, marcho, que teño que marchar. Vémonos aquí o ano que ven, se non chove. ¿Quién é? Coñecíala? Sí. Vou fumar un pitillo, a ver se hai lume por aquí. Tedes lume? E ao final, todos volvemos á casa, cunha cousa en común. Sobrevivimos á gala do audiovisual galego.